Os nenos e nenas queremos berrar, mulleres e homes xuntos por igual. No día de hoxe imos celebrar que a muller traballa case sen parar. As nosas avoas, tías e mamás homenaxeamos con este cantar. Eres o que somos, merecemos despegar as maltratadas, iso non queremos, cortes de veces, iso é o que hai, imos como queremos, a ti dache igual, se seguen a decirnos como temos que estar, as tornas algún día terán que cambiar, se seguen a decirnos sobre temos que ser, que calen nunca vez o que eu son. Todos somos o mesmo traballo. Porque no mundo hai máis mulleres pobres que homes pobres. Porque tamén nos imponen unha forma de vestir. Porque hai moitas mulleres que sufren maltratos físicos ou psíquicos por parte dos homes. Porque queremos que homes e mulleres sexan iguais en dignidade e dereitos. Nin máis nin menos, igualadas. Nos vamos a ler un poema de Bertolt Brecht. Hai mulleres que loitan un día E son boas, hai mulleres que loitan un ano e son mellores, hai mulleres que loitan moitos anos e son moi boas, pero hai nas que loitan toda unha vida. esas son imprescindibles. Esta é a adaptación dun poema de Bertolt Brecht. Son Frida Kahlo, nacida en México en 1906. Sufrí un grave accidente de autobús hace 4 años, do que me quedaron graves secuelas e estive enferma o resto da miña vida. Enferma, na cama, comecei a pintar. Sobre todo pintei naturezas mortas, autorretratos e pinturas que contan a miña vida. Casei con Diego Rivera, un importante pintor mexicano. No ano 1953 fixe a miña exposición máis importante. A casa que onde vivín con Diego é agora o Museo Frida Kahlo e a fin non visita de todo o mundo. Son Maruja Mayo, nací en Viveiro en 1908. Estudei Belas Artes en Madrid. Ali coñecí a Dalí e a Rafael Alberto. A miña primeira exposición en Madrid cando tiña 28 anos. Triunfei como pintor. Continuei pintando en París e ali coñecí a Miró e a Picasso. Fixen exposicións en moitos países do mundo. Cando a guerra civil tive que fuxir de España e viví 25 anos en Argentina, pintando e dando clases de pintura. Volví para España e pasei os últimos anos da miña vida.